A Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade de Etel Vázquez supervisou o seu remate das obras de mellorado colector do río Breiro en Boiro, unha actuación enmarcada no plan de saneamento local da ría de Arousa que conlevou un investimento de 6 millóns de euros. A Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade Etel Vázquez destacou o seu investimento de preto de 2 millóns de euros na optimización do sistema de depuración da rede de saneamento do Concello de Boiro, grazas a unha intervención sostible e eficiente integrada no territorio. Esta actuación tal e como subliñou é singular de referencia en Galicia, a primeira na que se aplican técnicas de drenase urbano sostible e, polo tanto, sistemas sostibles e eficientes para aproveitar e por en valor todo o espazo da contorna no primeiro ato público de Vázquez Mourelle, no que retoma novamente as competencias en materia de auga, a conselleira quiso supervisar en Boiro o remate das obras de mellora do colector do río Breiro, a eliminación de pluviais e a implantación de tratamentos de drenase urbano sostible. Estamos a falar dunha actuación eh, que a toda agora pois, nun mesmo colector recollíase tantas aguas pluviais como as aguas fecais o certo que tiñanse detectados eh, importantes disfuncións e o noso objetivo o que se propuso foi separar esas aguas pluviais e esas aguas fecais e facer un tratamento previo a esas aguas pluviais antes de vetelas eh, ao río. Estamos polo tanto nunha actuación que suponga a mellora do sanamento e tamén a recollida desas aguas pluviais eh, con técnicas de drenaxe urbano sostible para bueno, recollelas eh, con un tratamento previo, como vemos con estos, estas lagoas artificiais eh, que se xan vertidos ao río con, con condicións de calidade. Por lo tanto, renovamos o colector de saneamento, executase un colector para as aguas pluviais e, realizase actuacións complementarias importantísimas como as que estamos a ver Eh, toda unha senda, unha pasarela peonil, árboles e todo, polo tanto, totalmente integrada a paisaxística yo creo que nadie diría que estas lagoas artificiales sean realmente infraestructuras de sanamente. Esta actuación de mellora do colector no río Obreiro para reducir as augas pluviais que van a ese colector ven a dar solución a certas disfuncións que presentaba a rede de recollida de augas fecais e pluviais no núcleo urbano, polo que se otou por separar as dúas redes para que as augas da chubia seradas na parte alta do núcleo de Boiro desemboquen directamente no río, tras pasar por un tratamento nos dous estanques que acollen as dúas lagoas artificiais que se ven na entorna. Para conseguir isto, renovouse o colector do río Breiro, que é o que transporta as augas fecais e parte das pluviais heradas no casco urbano co colector do paseo existente no paseo marítimo. Executáronse tamén novos colectores de augas pluviais que reciben as augas heradas na parte alta do núcleo urbano para conducilas aos dous estanques. Fixeron actuacións complementarias no leito do río, traballos de limpeza e ampliación do paso das augas baixo a estrada para paliar o problema de inundacións, un sistema pioneiro en Galicia. Polo tanto, unha actuación de referencia importantísima cunha encaixe perfecto entre o que supón a mellora do saneamento e a posta en valor de toda a zona con técnicas de drenaxe urbano sostible cun investimento de 2 millóns de euros da Xunta de Galicia e que supón un paso importantísimo para seguir traballando no sanamento das rías e na calidade das augas eh, en Galicia, aquí neste caso na ría de Arousa, e que se enmarca dentro dese de, de plan de sanamento local da ría de Arousa que comenzou fai moitísimos anos, ano 2009, Eh, impulsado con determinación, ademais, por, con, por David Cernaez, e eh, eh, que, bueno, teño a sorte de estar ao principio, no ano 2009, e eh, teño, pois, pues, a gran sorte de estar agora a final ponendo en servicio esta, esta infraestructura que, como digo, de referencia en Galicia, que é a primeira eh, con técnicas de arenas urbanos hostibles desta, desta envergadura. Nesta intervención aproveitouse para integrar na paisaxe de Boiro toda a infraestructura de saneamento, mellorando a contorne creando o espazo verde para o uso dos veciños e visitantes. Este espazo está dotado como mobiliario urbano, unha senda peonila a praia de Barraña de preto de un kilómetro e chea de árbores. O alcalde de Boiro agradeceu a inversión destacando a mellora do saneamento na vila. Esta obra é importante por tres aspectos. Un aspecto que é medioambiental e que afecta ao marisqueo e a nosa riqueza productiva no mar. Había aquí un desastre de colector no medio do río de amianto que perdía basura por todos os lados e ha sido sustituído que perxudicaba moitísimo a Praia de Barraña porque chegaba vertidos ali día través do río. Segundo lugar, non tiña capacidade ora temos capacidade porque cando iba a agua da chuvia e as aguas de fecais a tendencia tal como tivemos as infraestructuras que as hemos renovado todas e ahora estamos con esta fase moi importante pois pues, votaba por favor e aliviaba por lo tanto, un aspecto da produción e do marisqueo importantísimo desde o punto de vista do saneamento e urbanísticamente dá un servicio importantísimo a Boiro aquí vivimos máis de 9.000 personas este é unha das zonas máis baixas eh, de Boiro todas as calles veñen hacia baixo daba un servicio importante. É unha obra moderna, de futuro. Esta actuación enmarcase no proxeto do Plan de Saneamento Local da Ría de Arousa iniciado en 2009 pola Xunta e que está a mellorar o saneamento local e calidade das augas da ría. En Boiro supónsa un investimento de preto de 6 millóns de euros.